Grupo Parlamentario Popular, señor Balseiro. Moitas gracias, señor presidente. Señoras diputadas, señores diputados. Señora Paz, o Goberno de Galicia e o Grupo Parlamentario maioritario desta Cámara, o Grupo Popular, entendemos que a solución dos problemas do monte galego non pasa polas prohibicións indiscriminadas que vostedes queren facer, senón pola xestión racional dos recursos sustentados por instrumentos de ordenación ou xestión forestal nos que tanto o Grupo maioritario da Cámara, o Grupo Popular, como o Goberno de Galicia xa veñen traballando e así yo demostrarei ao largo desta intervención. E se vostede atendera ás intervencións que realizaron na Comisión Sétima de Agricultura e Montes polos distintos representantes do Goberno de Galicia e fixeron seguimento das últimas novedades no ámbito legislativo que publica periódicamente o Diario Oficial de Galicia, tería meridianamente clara a preocupación da Xunta pola ordenación e fomento do noso monte como mellor garantía e tamén como futuro. Son multitudes, son múltiples as iniciativas do Goberno galego, citareille algunha delas, para apostar por un monte máis ordenado e máis sustentable, fomentando o uso e o aproveitamento de especies madeireiras que non son propias. Para empezar, teño que dicirlle, señora Paz, que non é certo, e repito, non é certo, que se poidan plantar eucaliptos en calquer terreo. De feito, o artigo 67 da Lei de Montes de Galicia, cando fala das condicións que deben cumplir as reprobacións forestais e proíbe as reprobacións forestais en solo urbano de núcleo rural, en solo urbanizable delimitado e no rústico de especial protección agropecuaria. E tamén o proíbe naquelas superficies poboadas frondosas, mesmo con posterioridade ao seu aproveitamento ou á súa afectación por un incendio forestal. Pero que, ademais, como somos conscientes no Grupo Popular e no Goberno de Galicia tamén, de que en amplias zonas do territorio galego non resulta nin viable, nin resulta tampouco desexable as plantacións de eucaliptos, a Consellería impulsou xa desde o ano 2014 modelos silvícolas para este xénero en 7 dos distritos forestais nos que se divide Galicia, en parte tamén do distrito 9. E estás a traballar nun proxecto de decreto que regula as plantacións do xénero eucaliptos en toda a comunidade autónoma. E deste proxecto e deste decreto xa tuvo coñecemento o Consello Forestal na súa reunión do mes de decembro. E a maiores incluso, a xestión racional das masas de eucalital tamén estáse a tratar nos traballos de previsión do Plan Forestal de Galicia, que deron comenzo ca constitución dun grupo de traballo, que de maneira consensuada propuxo unhas directrices que servirán de referencia para a revisión do plan e serán incluídas no próximo Consello Forestal. E o que non ten sentido é que vostede xogue a criminalizar determinadas especies forestais. Porque eu digo, eu que son da Mariña de Lugo, vaya vostede ao Concello de Trabada. Bueno, vostedes ali non teñen representación, polo cual non pode mandar aviso, ten que ir vostede. Tamén ao mellor é por eso. E fálelles vostedes dos eucaliptos que lles fala vostede aquí. Vaya vostede ao Concello de Barreiros, fálelle vostedes dos eucaliptos igual que lles fala aquí. Vaya vostede a un concello que vostedes gobernan con maioría absoluta, dos poucos que gobernan en Galicia, dos poucos que gobernan en Lugo, que é o Concello de Ribadeo, e diga ao alcalde de Ribadeo que fale dos eucaliptos igual que fala vostede aquí. Saberá como o alcalde de Ribadeo non fala dos eucaliptos igual que fala vostede aquí. Sabe por qué? Porque o monte, que é o monte mellor ordenado de Galicia,
un dos montes máis produtivos de Galicia, que está na Mariña de Lugo, e é precisamente que foi unha fonte de riqueza, que sigue ser unha fonte de riqueza, e que nos momentos de crisis sustentou a moitas familias da Mariña de Lugo, e foi a base dos eucaliptos. E non poido para nada estar de acordo con vostedes, xa llo dixen algunha vez máis, de que os eucaliptos é un problema de Ence. Non, os eucaliptos é un problema de riqueza de moitos galegos e galegas. E, ademais, vai a vostede tamén ao Concello de Trabada e verá ali unha fábrica que é punteira, que todo canto traballa e todo o manda para fora de Galicia e para fora de España é con madeira de eucalipto, que é Madeiras Villapol. É bon que vostede pase por ali e di unha vista a todo isto e que vostede, unha vez máis, vai a vostede, porque ali non teñen representación. Pero onde teñen representación, diga ao alcalde de Ribadeo que defenda o que vostede defende no Parlamento de Galicia, que ali gobernan con maioría absoluta, xa verá como o alcalde de Ribadeo. Gracias, señor Balseiro. Nada máis e moitas gracias.